Bueno, vou lervos un fragmento da miña última novela que se chama A cova das vacas mortas, un libro para rapaces. Eu quería neste espazo era reivindicar a literatura para rapaces e por eso vou ler un fragmento dunha das miñas obras para rapaces. O avó de Xoel, o señor Heinz, continuaba filmando vistas do encoro. O mozo calculou que gastara uns 12 ou 13 rolos de película dende que chegara. Con todo, dubidaba dos seus coñecementos cinematográficos porque uns enfoques imitaban a outros. Os ámbitos que quitaba eran os mesmos unha e outra volta. Os percorridos dos paseos que daban xuntos eran curtos, o que determinaba que pouca fose a variedade do que se miraría nas películas, as augas do encoro, os viñeiros, os montes. Por que filmas todo o tempo, avó? Preguntou Xoel nunha desas tardes en que camiñaban preto da casa. Eu son unha cámara, neno, comentou o vello sin deixar de gravar. Non penso, de feito, nunca pensei. Limítome a calcular a luz, as sombras, o encadre, esas cousas todas. Foi o que me ensinou Leni e así o fixen dende sempre. Refíreste a esa directora? Leni Riefenstahl, claro. Cando caeu o réximen, todos a acusaron de ser amiga de Hitler, de simpatizar cos nazis, pero ela limitouse a executar as ordes que lle deran e a usar a súa cámara con xenialidade. O avó baixou o seu aparello de filmación para porse grave. Deixouno colgando da man gracias á correa. Quedou calado uns segundos, como se sentise inseguridade respecto do que ia confesar, pero logo retomou a palabra. Mesmo cando filmamos o triunfo da vontade, lembraste daquelas masas tan ordenadiñas? Non, avó, eu non mirei esa película. Sei únicamente o que ti me contaches dela. Era a filmación da concentración do partido nazi, non? A concentración dos nazis, iso é. Nuremberg, 1930, o que a directora procuraba naquele océano de xente era a orde, a grandeza e a estética, non que defendese unha idea ou outra. Que sabía ela de ideas? Que sabíamos nós do que había de facer Hitler coa forza inmensa que se lle entregou? Nós estábamos apaixonados polas posibilidades daquela nova arte, por que ninguén fala de Terra Baixa? Xoel mirou o vello roibo por mor da indignación. Reparou en que lle marcharan os folgos, procurou un penedo para sentaren. Había unha rochela tras eles e conduciuno cara a ela. O home encamiñouse cara aló, mais interrompeu novamente os seus pasos para reiniciar a súa argumentación. Terra Baixa, tampouco irás falar nunca desa película, claro. Non oín, avó. É un traballo que Leni iniciou nos anos 30, grazas ao poder que acadara no réximen. Pero nunca ninguén se acorda dela, ninguén conta que non puido rematar ata 1954 por mor dos xuicios e o cárcere que padeceu tras ser acusada de nazi. Pobre Leni. Non houbo quen contase que estaba facendo unha fita antixenófoba, sí, berrou justificando con forza. A nazi Leni Riefenstahl filmou unha película a favor do achegamento entre povos. Eso era aquela fita, que tiña como excusa presentar a España de Goya.